Vemos que é unha obra que vai a darlle pois, unha transformación completamente radical a esa zona. De antemán pois, pedimos disculpas por todas as problemas e afeccións que poida dar pois, unha obra desta magnitude, pero creemos que o resultado final vai compensar con creces pois, todas estas molestias que poida haber. A ruela do Pisón, esa vai quedar cortada, só vai quedar para acceder aos residentes. E o cacho de Patio de Madres entre García Blanco e Calzada de San Antonio vai quedar tamén invertida a súa circulación. Se vas a recoller un crío a Inmaculada, vas a ter dúas opcións, ou ben meterte hacia Pitelos, como facías antes, pero con máis carga de tráfico vai ser evidente, ou se non salir hacia arriba, hacia Calzada de San Antonio. Non sei se hai algunha pregunta ao respecto do ascensor de Triacastela, aproveitando que temos o técnico supervisor da obra, ou máis ou menos está todo. Máis a infraestructura e a obra da accesibilidade da grada dar conta pois, dunha serie de obras pois que ou ben